Ola, xente de ciencia. Toca falar da presión e do aire da atmosfera. O aire que nos rodea está formado por moléculas de distintos gases que teñen peso e exercen a súa presión sobre todos os obxectos. Esta presión xa sabedes que recibe o nome de presión atmosférica. Para comprobar que isto existe, podemos facer algún experimento. Aida, estás aí? Ola! Sí, ola Xaco, traigo un experimento moi sinxelo que podedes facer todos nas vosas casas. Para realizalo precisaredes un recipiente con agua, un naipe e un vaso ou unha copa. E ademais un recipiente no que podamos verter agua no caso de que non saia ben o experimento. Entón, en primeiro lugar o que temos que facer é coller o vaso e enchelo con unha pouquiña de agua. Non fai falta enchelo de todo, con botar que sema un pouquiño suficiente. A continuación, collemos o naipe e colocámolo enriba do vaso. E agora, vamos darlle a volta a ver que pasa. Damoslle a volta e retiramos a man de debaixo do naipe. Como podedes ver, a auga non cae. Sabedes por que pasa isto? Ala, Aida, que chulo! Volo facer logo coa familia. A xente nas casas seguro que xa saben que aquí entrou en xogo a presión. Xa sabemos que a presión atmosférica exerce a súa forza de xeito perpendicular sobre a superficie de todos os obxectos e, por suposto, tamén o fai sobre a carta desde abaixo do vaso. Pero a presión atmosférica non é o único que entra aquí en xogo. A auga presenta unha serie de forzas que mantén unidas as súas moléculas entre sí, as forzas de cohesión, pero tamén coas paredes da carta e o vaso, chamadas de adhesión, que deixan o conxunto sellado. Cando invertimos o vaso, acontece tamén que a carta baixa un chisco debido ao peso da auga e agora, como o volume dentro é maior, a presión diminuiu. Deste xeito, hai un chisquiño máis de presión fora que dentro e por iso a carta queda pegada ao vaso. Agora, a facervos isto na casa e partillade moita ciencia. Aburiño!